Eu creo que é un punto moi importante porque estás empatando un equipo que só perdeu un partido en toda a temporada, un punto que nos axuda nas últimas 5 semanas a puntuar en 4 e noso reto é estar fora do descenso, unha semana máis a 22 creo que consecutivas seguimos fora do descenso, un pasiño máis dado hacia adiante, quedan 4 xornadas e como levamos dicindo todo o ano, último partido, último minuto, esperamos depender de nós, agora mesmo a falta de 4 xornadas dependemos de nós. Eu creo que fixemos un partido moi competitivo, traballamos moi ben a zona de Joseca de Pibe, inda que Pibe sabemos que é un xogador que logo da nada, pois sabestes que crea moitos dores de cabeza, creo que xestionamos moi ben o 3 contra 4 cos seus dous centrales e os seus dous mediocentros. Nos momentos con balón fomos capaces de levar o peso do partido contra un gran rival, eles tamén tuveron os seus momentos, o que pasa que eles cando se acercan ás inmediacións da área son xogadores que por algo han ganado a Liga a falta de 4 xornadas. A temporada que fixeron é espectacular, ademais ganaron a Copa Federación. Para o fútbol ourensán é un paso brutal porque agora temos un equipo na primeira federación onde están os Lugo, Pontevedra se non descende, Deportivo, Ferrol e vaise colar aí o Arenteiro. Sí, para o fútbol ourensán, decía na previa, creo que no podcast, pode darse a situación de que se nos agora logramos salvarnos e ascendeu de Ourense, ademais do ascenso do Barbadás, que teñamos un representante na primeira ref, dous representantes na segunda ref, e a ver se o Barco é capaz na última xornada cun ascenso dun galego de manter a categoría e ter dous representantes tamén ourensáns na terceira ref. Se miramos non tanto tempo atrás, desde a desaparición do Clube Deportivo Ourense, que tiñamos o mellor representante na terceira división e tiñamos un, creo que nestes anos o traballo de todos os clubes, o traballo de todos os corpos técnicos e o traballo dos xogadores, creo que só se pode calificar de sobresaliente. Sí, vale, gracias.